claro, estudio filoloxía e sempre asociei a filoloxía a unha ciencia forense, sinceramente. Entón, me vexo que non é así, ainda ben, parabéns. Sí, porque sí que é moi importante ter a historia, ter a literatura como algo vivo e algo de contacto co tempo, algo contemporáneo. E non só a historia da filoloxía, que evidentemente está aí, pero tela, e aparte nesta realidade, a realidade galega, que non é outra realidade, sino que é esta. Bueno, en fin, que é o primeiro ano e que xa moitos máis, porque que senón queda ciencia forense. Entón, claro, eu pensaba relacionar o meu ámbito que é a narración oral no que ten que ver tamén con todo o que é a edición e con todo o que é o libro, non? Ainda que xa decía que para mí non está directamente vinculado. Sí que está vinculado co feito de facer que a xente lle guste a narración, que tomen gusto polas historias. Pero non son casos moi concretos que sí remiten a libros e que moitas veces os narradores orais, os contacontos, contamos contos de autor, pero non é sempre así. De feito, eu, entre contan un conto de autor, polo xeral son contos tradicionais, os que eu conto. E polo xeral, eu non utilizo soporte de libro. Pero non quita que haxa Federico Martín e o Historia.